Réplica, señor Vázquez. Bueno, semella, señor Rueda, que a vostede lle causa extrañeza que despois da realización dunhas manobras militares da OTAN en Galicia, nos, no exercicio da nosa función de control ao goberno lle preguntemos por ela. É algo tremendamente estrano que nos preguntemos por algo que acontece todos os días, supoño, ¿no? Que unha forza multinacional de milleiros de homes con vehículos blindados se desplace a un lugar onde previamente se instalaron concertinas. Eu non dixen en ningún lugar que en ningún momento que estiveran presentes en esas concertinas. Se retiraron en xuño con un custe de 220.000 euros. Se retiraron en xuño con un custe de 220.000 euros a petición do Bloque Nacionalista Galego cunha emenda que tamén presentamos nós. Por favor, non degeneren os argumentos hasta ese punto. E infórmense un pouco. E esta é a forma que ten de entender o Partido Popular a función de control. Sí, señor, evadir a resposta, facer circunloquios e circularidades. Vostedes mentiron, e o saben. Non sabemos por que instalaron as concertinas, non foi casualidade. Non o sabemos, como tamén sabíamos o que estaba pasando en Rozas. E tamén sabemos que o que pasa en Rozas está relacionado co que está pasando no campamento de Parga. O que non entendemos é que é porque vostedes o ocultan, é porque vostedes enganan a cidadanía. Eu respondo as preguntas, non fago como a vostedes. Con respecto á súa primeira pregunta, sí, estou de acordo. Con respecto á segunda pregunta, non, non estou de acordo. O convenio de cesión dos terreos dos montes veciñais realizados na década dos 40 polos veciños de Parga foi para a instalación dunha escola de enxeñeiros, non dun campo de tiros. Está a incumplir ese convenio de cesión. Non estou de acordo. Terceira pregunta. Sí, estou de acordo. Co que non coincido con vostede é que as competencias en materia de defensa de España sexan da OTAN. Sexan da OTAN. Non son da OTAN. Son do Estado español. Polo tanto, a mí non me causa extrañeza que haxa un exército español no campamento militar de Parga. O que si me causa extrañeza, e por eso eu lle pregunto aquí, é que pinta unha forza multinacional... Gracias. Gracias, señor Vázquez. Gracias, señor Vázquez.